Nesta cuarta feira das emprendedoras de Santiago de Compostela iniciamos agora a parte das mesas de debate e teño a sorte de contar con 4 proxectos que son exemplo de loita e de resistencia e que nacen todos desa necesidade de transmitir cultura, de crear cultura e de compartila. Grazas por estar hoxe aquí. Vamos a coñecer unha a unha, se vos parece primeiro, todas as vosas historias e despois teremos un pequeno momento para debatir e falar tamén dende un ámbito que, se queredes, un pouquiño máis persoal. Benvida, Antía. Representas a Apiario Editoria, eres licenciada en Historia da Arte, iniciastes este proxecto, me decías antes, fai 8 anos xa hai unha traxectoria e un cariño detrás del. Contanos en que consiste Apiario, a que vos adicades e que supuxo isto para as promotoras desta empresa. Bueno, antes de nada, darvos as grazas realmente por isto, polo convite, por poder compartir nunha mesa bueno, pues con xente con proxectos que admiro tanto e que teñen tanto que aportar, non? Comentábache antes que este ano, agora en outubro, faremos 8 anos en Apiario. Apiario é un proxecto cultural onde se tecen, por un lado, obradoiros e unha parte de formación literaria e, por outro lado, unha editorial centrada especificamente na poesía. Dores e máis eu tiñamos unha relación pois xa anterior, éramos amigas, admirámonos moito, as dúas coñecíamos moito a obra da outra. Pero é certo que non tiñamos unha experiencia previa no mundo da edición, é dicir, nos tiñamos relación co mundo da edición como autoras, como coñecedoras do sistema ou do sistemiña literario que temos en Galiza, como amantes dos papéis, como amantes dos obxetos, como amantes de todas as rarezas, pero de alguma maneira non tiñamos experiencia no mundo editorial. É certo que nos percibíamos naquela altura, falamos do 2014, que quizáis, bueno, o panorama era un pouco ermo en relación á edición de poesía. Non había tantas editoriais que editasen poesía, había algúns premios incluso literarios que foran cancelados, algunhas editoras incluso pues ameazaban con fechar. Era un momento así un pouco convulso, tamén complicado, como todos, porque creo que non saímos tampouco moito de aí, pero en aquel momento sí que o recordamos un pouco así. E percibemos que nos apetecía levar a cabo un selo, un proxecto onde se puxese a palabra no centro, onde se lle dese unha atención especial á edición. Claro, rapidamente o romanticismo comezou a caer, non? Porque evidentemente pues tes que facer toda a preparación, facer un plan de empresa, visitar imprentas, falar con moitísima xente que antes que ti traballou e que ten moito que decir, porque fixemos unha rolda de consultas e de entrevistas con moitos editores e con xente, non? Que traballara antes ca nós. Teño que decir que máis editores que editoras, porque non había tantas. Entón, bueno, pois foi ir baixando a realidade, pero tamén foi ir gañando responsabilidade e ir gañando control, non? Sobre aquilo que queríamos facer, non? Eu lembro que naquel momento, no 2014, bueno, nos viñamos o proxecto saiu á luz no 2014, pero nos levamos anos traballando e preparando, non? Todo. Eu, finalmente, no 2014, tiven a miña filla, a miña primeira filla, entón lembro ese momento como un momento moi emocionante, entre Dores Tembrás e máis eu, de decir, pues apuremos todo, deixémolo todo super preparado, porque en maio ou en xuño nace Mara e de pronto, pois iso, non? Deixar tamén o verán para que ti recuperes, para que ti... E de pronto lanzamos todo, non? En outubro. Entón, bueno, foi tamén camiñar con todo iso, ca maternidade, Dores tamén é nai de 2 rapaces, camiñar con todo iso e poñer en marcha, bueno, pois este proxecto, non? Nos queríamos en todo momento colocar o libro no centro. Nos traballamos co libro obxecto,
entendemos que de alguna maneira editar é moito máis, non? Que de alguna maneira darlle corpo, non? A unhas palabras, senón que tamén é atender as necesidades desas palabras, non? Entón, de alguna maneira, nós temos varias coleccións en apiario, temos unha colección dedicada a un público máis infantil, temos unha colección dedicada a poesía de adultos, temos unha dedicada a rarezas, que son esa colección de plaquets. As plaquets son esas edicións onde normalmente non pasan máis de 20 poemas e que son ademais uns libros que nós mesmas cosemos a man, porque tamén é un pouco esa cuestión de darlle valor á memoria das mans, non? De facer que ti tamén esteas presente no libro, pero en todo caso, aínda que os libros forman parte de cada colección, nós cada vez comezamos de cero, é dicir, non hai unha maqueta prefixada, non? Senón que cada vez arrincamos co proxecto dende cero, entendendo as necesidades de cada título. E iso é un esforzo grande, porque tens que ter unha equipa detrás que te respalde, porque tens que ter unha confianza moi grande pois cada diseñadora ou co diseñador co que traballes, non? Ca imprenta, porque os papéis cambian, porque todo cambia. Neste momento, por exemplo, temos un momento complicado, sabémolo, non? Que as materias primas, e, por exemplo, que implica non ter que ir cada vez a escoller un papel distinto, a marxe tamén que che deixa iso, bueno, son moitas cousas que hai que lidiar, non? E entón, bueno, de alguna maneira, para nós é importante que a lectora, cando se achega aos nosos libros, vexa que non é únicamente o traballo do autor, que, lóxicamente, o traballo do autor e da autora é o máis importante, pero que, dende logo, hai un respaldo detrás e hai un traballo e unha aposta grande pola parte da edición, non? E que se está poñendo en valor completamente o traballo das autoras e dos autores. Entón, bueno, pois basicamente iso. Despois está a parte de formación, que para nós tamén é moi importante. Foi unha parte que foi medrando co paso do tempo, co paso dos anos. Na pandemia vímonos obrigadas pois a ter que aumentar moito a plataforma digital, ter que ofertar moito máis os obradoiros online, que agora se van equilibrando, porque tamén a xente quere volver ao presencial, non? Entón, bueno, de alguma maneira nesas dúas liñas son as liñas nas que traballamos. Eu creo que máis ou menos ata aquí estaría presentado e logo despois falamos do que consideredes. Moitas gracias, Antía. Acompáñanos tamén Chus Costolla da Librería Pedreira, un establecemento emblemático en Santiago de Compostela con máis de 40 anos de historia, que non é unha librería, ademais, é un espacio cultural en sí mesmo que ten acollido todo tipo de eventos e que un pouco foi testigo, ademais, da grandísima transformación da nosa cidade nestes últimos 40 anos. Chus, contanos como é a vosa experiencia dende a Librería Pedreira. Hola, bo día. Igualmente estou super contenta de que me convidarades a estar en esta mesa e además acompañada con esta xente tan creativa. Pois para min é un orgullo estar, non? Porque sempre estás aprendendo, a pesar de que levamos 40 anos, sempre estás aprendendo desta xente xoven que está facendo cousas novas e tal, non? Ben, nós, a verdade é que nacemos no ano 81, os pais de Antón tiñan ali un bar, este é o mundo ao revés, non? Un bar convírtese en unha libraría. Nos tiñámoslo moi claro, non? De que queríamos ter unha librería, porque nos gustaba moito todo o que é o mundo do libro e o mundo da cultura, iso todo en galego, e queríamos ter aos nosos fillos que se rodeasen deso, non? Entón, pois nada, en 3 anos aproximadamente, foi cando empezamos a pensar, e logo 3 anos máis tarde montamos a librería. E a verdade que a librería, é certo, foise transformando como se foi transformando un pouco a cidade, non? Nós nacemos no barrio de San Pedro, na Rúa do Home Santo, un barrio difícil, non? Porque estamos nun barrio, pero nunca nos tivemos en conta iso. Para nós estábamos, iso que a veces nos decían, que pena que non estedes no centro, e nos dicían, para nós é un valor estar nun barrio, non? E sempre tivemos moitísimo apoio, sempre a verdade que temos que dicilo, non? Porque sempre tivemos o apoio do noso público, das escritoras, dos escritores, sempre que os chamábamos ou querían vir, pois si, nós estamos ali, non? E tanto no mundo da música, no mundo do teatro, porque sempre nos gustou todo o que conleva a cultura en xeral, pois tela ali representada, non? Para min como muller ser libreira, que un pouco tamén quería introducir eso, non? Pois foi un pouco difícil, porque
claro, naqueles momentos non é como hoxe, pois tes un crío e tes uns días, uns meses de baixa. Daquela, as autónomas non tiñamos nada. Se querías, podías darte de baixa, pero non percibías nada, non? Entón, claro, pois nada, pois botando máis dos avós e das aboas que nos meses, a partir do tercer mes e tal, pois xa estaban con eles e tal, non? E, bueno, para nós, creo que, sobre todo, bueno, eu pensando en min, non? Entón, pois, supoño que tamén diría o mesmo, non? É unha satisfacción sentirte agora con estes anos, non? Poder vivir do que ti che gusta. Para min é un placer tan grande, logo acabo de cumplir 60 e que como que faz un pouco, non, de decir, a tua vida do que vives, estás contenta, e digo, sí, estou super feliz de haber decidido en aquel momento ser autónoma. En ese caso, ahora son emprendedoras, non? Non sei se, porque a veces nos meten moito aí, emprendedora, houve unha época que era emprendedora, pero dicía, pero en que apoyan esa xente para emprender? Porque, claro, para min ser, que apoyaran esa xente, pois, imagínate, durante 5 anos, pois, ter que pagar menos a seguridade social. Non, durante un ano e o segundo ano xa estás aí, quer dizer, hai que apoiar moitísimo máis o emprendemento e tal. E xa te digo, eu animo a moito a xente a que viva do que lle guste, e sei que é un esforzo moi grande e a veces o pagas, non? A veces o pagas, pois, bueno, tes momentos de que, isto é duro, non? Pero, bueno, logo se sale e animo moito a xente a que emprenda, non? Gracias por eses ánimos, pero tomamos nota tamén dos deberes que nos tocan como administracións no apoio ao emprendemento, que son moitos e dos que vamos a seguir falando agora tamén. Pasamos a Iria Silvosa, que ves de Numax, que é un proxecto complexo, é unha librería, é un cine, é unha empresa de servicios e tamén é unha iniciativa de economía social. Sabedes que este ano en Compostela estamos celebrando a Capital Española de Economía Social, entonces aproveitamos tamén para destacar este aspecto no caso do proxecto tamén voso, que ademais recibiu moitos premios por este ámbito. Ti viñas da parte da cinematografía, te incorporas e estás ahora, eres a última socia cooperativista de Numax e te acabas de incorporar ese proxecto precisamente para seguir traballando nesa área. Contanos un pouco sobre o que estades a facer en Numax. Bueno, primeiro, moitas gracias por invitarnos e, bueno, é un placer escoitarvos tamén e os entresijos aí de cada proxecto. Efectivamente, eu son das últimas incorporacións á cooperativa, polo tanto, os entresijos do inicio non os vivín, conozcos e contareino aquí, pero non os vivín porque foi no 2015. Bueno, Numax é unha cooperativa de traballo asociado, isto quere decir que as traballadoras son socias, é dicir, decide sobre as túas condicións e demais aspectos laborales, e isto é como a base de onde nace esta iniciativa, que foi creada por 4 persoas que xa se coñecían de antes, tiñan amizade e demais, e, bueno, sobre todo no ámbito audiovisual, as carreiras en solitario son moi inestables, traballas X tempo e despois non tes traballo, entón, pois, atoparon nesta fórmula de unir o que xa facían por separado, xuntos, e darse apoio entre áreas. Por eso, Numax é un cine, unha librería e un laboratorio de deseño e posproducción audiovisual, que era algo que xa facían por separado. Solo que a cooperativa che permite darche esa estabilidade que por ti soa non lograrías. Despois o proxecto, seguindo a liña da economía social, partiu do apoio financiero de COP57, que tamén é unha banca ética e aposta por proxectos sociais. E o curioso deste proxecto é que contou con avalistas. Quere decir que xente da cidade e xente que coñecía o proxecto non é que puxera diñeiro, pero avalou para conseguir o préstamo que se precisaba para botar a andar un proxecto que, aunque en espacio parece pequeno, pois é moi grande. Construir unha sala de cine non é fácil e, de feito,
as imaxes que se ven aquí era o que era Numax en ese momento, que era un local que era un almacén de arte, creo, había cuadros e demais, e aquí vese como se construiu o muro do cine, como se foi construindo a parte da librería, que parece mentira que en un espacio así poida caber tantas cousas. E a min fascíname este vídeo, porque como non o vivín, encántame cando vin con este material. E nada, no meu caso, como experiencia personal e que pode estar máis achegada á xente da universidade, pois eso, eu estudiei comunicación, especialiceime en montaxe audiovisual, fixera algún traballo e, bueno, a inestabilidade laboral como que non casaba moito coa miña forma e desexo de vida. Cheguei a Numax medio de casualidade, buscando traballo simplemente. E pouco a pouco fun conocendo o ámbito das cooperativas, que era algo ao que eu non tiña coñecemento ningún, incluso estudiei un FP e nunca se nos mencionou este modelo de negocio, e pouco a pouco fun sabendo máis, formándome tamén, e, bueno, que outro dos apoios é Espazo Coop, que é unha cooperativa de cooperativas que imparten cursos e formacións moi interesantes e, bueno, sabendo un pouco máis, acabei dando paso tamén de ser socia e, bueno, non sei que máis contar, a verdad? Se despois hai algunha pregunta ou... Vainas a ver, contaches, sacaches uns temas moi interesantes, todas estades sacando temas que despois temos que seguir falando. No teu caso falaches en algo que parece ou se vende moitas veces como consustancial as industrias culturais, que é a inestabilidade, non? E esas estrategias de defensa contra esa inestabilidade, contra esa precarización do traballo cultural, non? Que poden facerse moitas veces a través das iniciativas da economía social, pero non só. Vamos a seguir con outra iniciativa de economía social que de Historia, grazas Pilar por acompañarnos hoxe. De Historia é unha iniciativa singular por moitas cousas. Unha das cousas foi precisamente no seu momento a forma xurídica, que era unha fórmula pouca coñecida das sociedades laborais, que é unha especialización da economía social. Pero outra cousa que tamén chamou moito a atención é facer un proxecto científico, tecnolóxico, dende unha área típicamente de letras. Nun contexto universitario, no que o modelo de emprendemento que se adoitaba a promocionar tiña moito que ver co modelo de ciencia de laboratorio, de bata blanca, a tecnoloxía que todos coñecemos. Rompestes con ese modelo de emprendemento polo feito do ámbito da vosa iniciativa empresarial, pero tamén polo feito de ser mulleres. Como foi esa iniciativa? Bueno, gracias por invitarme y por estar aquí y poder contar los inicios de la empresa, que a mí me gusta mucho contar cómo empezamos. Merce y yo ya veníamos trabajando desde la carrera, es decir, somos amigas desde hace más de 25 años. Y en un momento formamos las dos parte de un equipo de investigación que era del área de ciencias y técnicas historiográficas, es decir, nos dedicábamos a la búsqueda y transcripción de documentos y a redactar textos históricos, es decir, es ciencia, hacíamos ciencia y empezamos muy pronto con el trabajo de ordenadores y una base tecnológica que es necesaria para nuestro trabajo, es decir, las bases de datos, los tratamientos de textos y otro tipo de programas de este estilo. Bueno, en un momento dado nos vimos las dos en el paro, es decir, ya teníamos una carrera científica consolidada y en el 2003, por circunstancias, nos vimos en el paro y decidimos montar una empresa, ya que sabíamos trabajar juntas y sabíamos lo que podíamos hacer. Decidimos montar una empresa de investigación histórica bajo demanda. Cuando comentamos el asunto hubo gente que nos miró raro porque ¿a dónde vais con eso? Vaya, vaya. Pero aún así seguimos adelante. De hecho, nos presentamos a un premio de la universidad y lo ganamos. El proyecto quedamos de terceras o de segundas, ya no recuerdo, es que os estoy hablando del 2003. Bueno, en el 2003 se pone en marcha el proyecto y la empresa se consolidó el día de San Juan del 2004. Ese fue el día de inicio de la empresa. Pero lo que teníamos claro cuando montamos la empresa es que mi padre fue autónomo y yo quería huir del mundo de los autónomos. Es decir, queríamos una empresa de economía social.
Claro, 2, cooperativa, pues era así como un poco. Y cuando vimos el formato de sociedad limitada laboral, nos gustó mucho la idea de que todos los trabajadores sean socios de la empresa, pero que algunos socios también puedan mantener un poco el control de la empresa y puedas dirigir hacia dónde va o el rumbo que quieres darle a la empresa. Nos gustó mucho esa forma de la economía social y además también nos gustó que, cosa importante, que cotizas en el régimen general de la Seguridad Social. Es decir, tenemos las mismas preocupaciones que un autónomo y sufrimos los mismos problemas que un autónomo, pero estamos en el régimen general de la Seguridad Social, que ya veréis ahora lo bien que vino hace un par de años. Bueno, pues a lo largo de estos años nos hemos dedicado única y exclusivamente, efectivamente, a la investigación histórica. Ha habido años buenos, ha habido años malos. La crisis del 2008 fue brutal. Es decir, muchas empresas, no como la nuestra, porque nosotros hacemos una cosa tan específica, es decir, porque nosotros hacemos investigación en historia. Hay clientes que, bueno, que sí, que quieren divulgación, pero hay otros que vienen buscando, pues necesito que me digas el origen y los lindes de mi monte común, o necesito que me digas la historia de mi casa, o bueno, es que hemos hecho cantidad de historia de la alimentación. Es decir, el primer trabajo que hicimos fue la historia de la tarta de Santiago, que nos habían dicho que la tarta no tenía historia, y yo dije, sí. Sí, pues yo dije en mi tesis, los estudiantes en el siglo XVI comían tarta de almendra. Y entonces ya, en cuanto oyeron eso, ya nos contrataron y a partir de ahí hemos trabajado mucho para las indicaciones geográficas protegidas y las denominaciones de origen. Hemos hecho proyectos de investigación de poner en valor edificios. Es que, bueno, hacemos todo lo que se os ocurra, de cualquier cosa que tenga que ver con la historia, nosotros empezamos y lo hacemos. Y como os decía, hemos tenido años buenos, hemos tenido años muy malos. A partir del 2008 la crisis fue brutal. Hubo años que hasta que dimos pérdidas, es decir, pero bueno, el asunto es la resistencia. Es decir, ahí resistimos porque nos gusta lo que hacemos, porque estamos muy contentas trabajando la una con la otra, porque los proyectos que hacemos son preciosísimos. Entonces, el asunto fue, hay que tirar para adelante, como sea. Y bueno, parece que estábamos levantando la cabeza, que la cosa ya iba un poquito mejor, y viene la pandemia. Y entonces aquí cuando aparece la sociedad limitada laboral, que estábamos en régimen general, y yo pues levanté el teléfono y dije, quiero irme a ERTE. Y claro, los autónomos ahí peleando, y nosotras estuvimos, bueno, pues en casa con el ERTE, hasta que volvieron a abrir los archivos, las bibliotecas, y pudimos otra vez volver a reincorporarnos. Pero es un proyecto que, como digo, son ya 18, camino de 19 años, en los que hemos también aprendido un poco a diversificar. Es decir, lo que siempre también tuvimos claro, pero estos años nos lo ha demostrado, es que muchas empresas del sector cultural se ciegan en trabajar para la administración. Y la administración, hay años que te contrata, hay años que no, suele pagar tarde, mal y arrastro, y a veces es un problema para gestionar tu día a día y para la caja y para todo. Entonces sí que desde el principio decidimos diversificar y trabajamos para la administración, pero tenemos una cartera de clientes particulares brutales. Y además, que bueno, muchos ya pues los consideramos amigos porque llevan trabajando con nosotros y nos encargan cosas desde hace años. Y además los clientes particulares han conseguido que no hayamos tenido nunca que hacer propaganda. Es decir, a nosotros se nos conoce por el boca a boca. Es decir, a veces pensamos, tendríamos que hacer alguna cosa de publicidad. Pero qué pereza. Qué pereza, bueno, para el año que viene. Y de hecho la web que hicimos hace 18 años, para que veáis,
La modernizamos hace año y medio. Porque da perecilla. Entonces, bueno, pues el boca a boca con nosotras ha funcionado y bueno, cuando se trata, nosotros creemos que se trata de un proyecto sólido, de que en algunas cosas ya somos un referente en la investigación histórica, es decir, que tú vas por ahí y conocen nuestros trabajos, tanto de antes como los de ahora, y eso es lo que queríamos un poco también, es decir, que a través de nuestros trabajos utilizar la historia como una herramienta para poner en valor toda la historia de Galicia y de lo que tenemos. Y bueno. Hai algo que compartides todos os proxectos que estades hoxe aquí e que hai unha pulsión interior. O sea, hai algo que che gusta, un talento, algo que faz ben. A min me parecía fabuloso escoitarte dicir, Chus, eu fixen unha reflexión, chegado a unha idea e dixen, pois estou vivindo o que quero, fenomenal. O galla todas podamos chegar a ese momento e facer a mesma reflexión con ese convencemento e esa alegría. Pero moitas veces nas industrias culturais o que pasa é que ese talento e iso que sabemos facer moi ben e iso que podemos aportar, ao leválo ao mercado, pois hai un proceso de renuncia e se perden cousas, tamén se gañan cousas e tamén se exploran outras cousas. Como vivistes cada unha de vos ese proceso de adaptación ao mercado de algo que pode ser tan íntimo e tan personal como a poesía no caso de Antía? Claro, nos, tanto Dores como máis eu, veñamos dende o campo de ser autoras. Ti que cando és autora non tes o control, é dicir, tes o control sobre a túa obra, pero ti unha vez que entregas iso a unha editorial, de pronto a ti, pasado X meses, cheganche os libros nunha caixa e, sorpresa, non? Brotaron. Claro, que pasa, non? Aí. Entonces, evidentemente foi... Bueno, foi ter que facerse con ese timón, non? E aí exixiu, non? E tamén foi entender moitas cousas, é dicir, eu de pronto moitas decisións que ás veces vías do punto de vista dos editores e das editoras que ao mellor dicías, tal, claro, logo enténdelos, non? Entón, neste caso, ademais, que tanto no caso de Dores como a eu, seguimos nos dous lados, porque as dúas seguimos publicando poesía e as dúas somos editoras, non? E esta cuestión de renuncia pareceme importante porque tamén creo que ao final fala moito de cal é o impulso ou de cal é realmente a perspectiva que un ten sobre o seu propio proxecto, non? É dicir, non sabíamos dende o principio, dende que empezamos co plan de empresa, sabíamos que se nos queríamos facer uns libros que teñen un custe tan alto, porque traballamos con papéis boísimos, que moitas veces veñen de fora, porque de pronto queremos de pagar aos diseñadores e diseñadoras que traballan con nós o que teñen que cobrar e o que non sentimos que é xusto, non? Porque de pronto, pagamos como uns custes moi altos na manufactura, porque editamos en offset e algo que non queremos renunciar e non editamos en digital, non? Entón, os prezos dos nosos libros son realmente moi caros. Pois sabíamos que de pronto non podíamos afrontar unha distribuidora, non podíamos traballar con distribuidora. Porque entón, calquera que coñeza o rosco do libro sabe que os números non dan. E tivemos que asumir nosa distribución. Hoxe en día seguimos asumindo nosa distribución. É dicir, Antía Otero e Dores Tembrás son as que meten os libros nos paquetes, os que van a correos, as que van PAP polas librerías a levar vos os libros. É dicir, iso é así. Non? Entonces, hai renuncias, claro que hai, pero gañas por outro lado, non? Gañas por moito de outro lado, é dicir, eu cando vou a Pedreira falo directamente, hola, como estás? É dicir, gañas moitísimas cousas. E ao final as libreiras e os libreiros, no noso caso, son os maiores embaixadores dos nosos libros, porque somos un proxecto pequeniño, porque non nos podemos pagar grandes publicidades, porque non nos podemos permitir grandes cousas e ao final todo funciona dese boca a orella, non? Claro, tamén sabemos que non podemos publicar 100 libros ao ano. Por qué? Porque non dá, é que o plantexamento somos dúas persoas e é que a cousa non dá. E porque ademais queremos dedicarlle a máxima atención posible a cada libro. Entón dixemos, vale, unha media de 3 libros ao ano. E dedicámonos en corpo e alma a esos 3 libros. Que tamén aquí é darlle a volta, porque normalmente no panorama editorial os libros caducan rapidamente, vos védelo, non? Rapidamente están nas mesas, rapidamente se recollen, rapidamente veñen outros, e parece como que os libros... E todo ese traballo que hai detrás?
non? Que pasa? Non? Ou un libro ten sorte de pronto non manterse no tempo, porque ou senón desaparecen. Entón, tamén é traballar a inversa, non? Nese sentido, vale, somos un proxecto pequeno, de acordo, entón fagámonos cargo da realidade. E entón, pois exprimamos o máximo posible tamén as vantaxes e as desvantaxes, non? Entón, bueno, creo que sí, que hai renuncias, sí, pero creo que tamén iso vai forxando, pois, quizáis un modelo de negocio distinto, non? Ben, nós como librería, é certo tamén, bueno, claro, cando comenzas aí con muitísima ilusión e te parece que bueno, que todo vai ir sobre rodas e non, a veces hai moitos atrancos, entonces en eses atrancos tens que renunciar a moitas cousas e, por exemplo, estar na librería, entón dixemos, pois, que temos que facer? Pois, sair afora. Hai momentos, hai meses que, ao mellor, non son, por exemplo, no verán, non son todo o que ti querías que tal e necesitas seguir pagando e facturas e tens que activar e sigues. Entón, dixemos, vale, pois, tenemos que ir a feiras de libro. É certo que nós, en principio, tiñamos libros de texto e, entón, cando o libro de texto é liberado o precio, pois nós tuvemos que, dixemos, nós como librería pequena non podemos competir cas grandes superficies e entón, pois, deixamos o libro de texto. Entón, foi cando aí decidimos, vamos, facemos feiras do libro, facemos... Ademais, logo despois empezas a aprender que é outro mundo, que te mes acomodado da librería e que é super bonito tamén. É tan bonito como estar tamén na librería. É outro público, que non é o teu público diario de estar, de que che ven a librería, pero sí que ano tras ano ven a xunta túa, como me gustou o libro que me recomendaches o ano pasado, e xa te faz amigo deles. Bueno, e aí aprendimos tamén que tampouco non era renunciar a nada, bueno, un poquinho máis de esforzo, pero un esforzo que ao final tamén te gusta, dices, vale, pois si, tens que montar a caseta, logo recoller, ir e vir e tal, pero é moi recompensado co proxecto, non? Con estar con ese público, non? E, bueno, eu penso que tamén renuncias é máis tamén a nivel personal, non? A nivel persoal, donde eu lembro-me cando a miñas nenas, o meu neno e a nena que teño, pois as súas mamás iban con eles aos parques e eu non podía ir. E para min eso sí que foi unha renuncia, e foi porque había veces que dicían, vente comigo, vamos ao parque, e eu dicía, non podemos ir, teño que iba a buscar rapidamente e volvía para a librería, non? Pero, bueno, logo despois tamén creo que o mundo onde creceron, que tamén creo que lle foi positivo, e, bueno, e intentábamos o fin de semana pois darlle todo aquilo que durante a semana non podíamos, non? E, bueno, sempre estás aí, non? Loitando, sempre, bueno, renuncias a cousas, pero logo tamén tes outras que che van aportando e, bueno, pois así vas resistindo e, bueno, e vivindo así día a día, non? E o que agora mesmo así se me... Porque eu creo que a nós nos aporta tanto que pensamos que incluso as cousas que renuncias non estes en conta. Non sei, a mellor somos así moi tal, pero que nos gusta tanto que facemos, sabes? Que cando eu, por exemplo, que estive tardes falando con Manuel María, non? Por exemplo, ou con Uxío Noboneira, ou, bueno, con moitas... E a veces pensas, claro, o fin de semana renunciabas, porque estabas a mellor en alguna feira e tal, e renunciabas a estar cos teus nenos, estar ca tua familia, ou ir con amigos e tal, pero esa renuncia era compensada, estar con esas escritores, para min era un valor moi grande, non? E hoxe en día, pois, creo que é o que me sigue dicindo apostar por seguir loitando, resistindo, porque hai que resistir moito. Eu, por exemplo, cando foron na pandemia, a verdade é que foi tan bonito, porque a xente volcouse tanto con nós, bueno, con nós e creo que en xeral co pequeno comercio, non? Que
xente que, no, mira, ingreso vos 100 euros e logo despois seguiremos gastándos. Chamándonos, cando xa podíamos abrir, pero solamente podían entrar de un en un e tal, pois esperando na porta o seguinte, non sei, foi tan bonito. Entón, penso que esas renuncias que faz, tanto a nivel personal como a veces nas librerías que ti tiñas pensado unha idea e logo pois ten que se ir transformando en outra e tal, son tan compensadas que xa que te esqueces, non? No, nada, no. Estuve en... E nada, pois, non sei, eu sempre o digo, non? Que o mundo do libreiro e da libreira é un mundo duro e un mundo donde cada noite, cando pecha a porta, dis, bueno, a ver mañá e tal, non? Pero, bueno, aí seguimos e nada, esperemos xubilarnos disso. Non sei se vos queredes comentar tamén algo. Bueno, continuando un pouco co que contabas, o de que a veces é difícil diferenciar isto gústame, voulle dedicar tantas horas, pero tamén está o que decía, a parte laboral de intentar regularse, non autoexplotarse, que é algo como que sempre está, bueno, no diálogo dentro da nosa cooperativa. E, bueno, non me só ser un cine, pois abre 7 días, todos os días que ten a semana, e eso sí que a veces é eso, non o ves como unha renuncia, pero sí que é verdad que é un sitio que está sempre aberto. Eso implica unha dedicación, ao final, bueno, somos 12 socias, pero no cine traballamos 3, como que hai que ter moita medida para controlar e priorizar o que buscábamos desde o principio, que é que esa calidade no ámbito do traballo. E creo que, bueno, non sei se son renuncias, pero é algo que sempre está en continua cambio e conversacións de que é o que queremos, hacia onde camiñar, e, bueno, entrar xente nova tamén, non só eu, entrou máis xente, pois sempre van xurdindo novas perspectivas e creo que por esa parte é bastante enriquecedor. No, yo estoy pensando las renuncias. Es decir, yo viéndolo en perspectiva, desde mi punto de vista, yo a poco renuncié. Es decir, desde mi punto personal, lo que más me dolió a renunciar fue quizá el ámbito de la docencia. Yo venía del ámbito de la docencia universitaria, me gustaba mucho y quizá eso sí que lo echo de menos. Es decir, el contacto con los alumnos, pero... Y en otro orden de cosas, pues también se echa de menos la estabilidad de un sueldo fijo. Es decir, estas variaciones de, bueno, pues a lo mejor este mes podemos cobrar y ya veremos el que viene. Pero después tanto a nivel de empresa como a nivel de investigación y a nivel personal, no siento tampoco que haya renunciado a mucho. Es decir, yo seguí haciendo lo que me gustaba con mi mejor amiga. Y sin embargo es socia. Sí, es que es amiga y sin embargo socia, o socia y sin embargo amiga. No sé cuál de las dos. Es decir, que hacemos lo que nos gusta. Yo no tengo la sensación de haber renunciado tampoco a conciliar. Es decir, tuvimos muy claro desde el principio que nosotras teníamos que conciliar. Es decir, con niños, sin niños, todo el mundo tiene su vida, tiene sus problemas y necesita unas horas para estar en su casa. Entonces, yo sí que pude llevar a la niña al parque y claro, es decir, que sí que tuvimos ahí un apoyo entre las dos. Creo que hay una foto por ahí de cuando hicimos una investigación que no teníamos dónde dejarla y allá se vino ella, se venía con nosotros, ahí en el dolmen de Dombate o en Axeitos, creo que esa andaba la niña por allí. Y no me da la sensación de haber renunciado a nada importante en mi vida. Es decir, hago lo que me gusta, he podido conocer además a cantidad de gente interesantísima a lo largo de estos años y de ámbitos, es decir, pues, qué sé, poder conocer pues, a la gente pues, de la Casa Grande de Xanceda, el proyecto de la Casa Grande de Xanceda, o cuando trabajamos para Lugo, pues yo qué sé, me empapé de lo que es una turbina Kepler
y cómo se genera la electricidad. Claro, y conocer a toda esta gente, es decir, en ámbitos totalmente diferentes, mundo de la literatura, del diseño, vamos, yo los diseñadores lo justo, y ahora conocemos a gente del mundo del diseño. Es decir, para mí, renuncias pocas y enriquecimiento mucho. Es decir, eso es desde mi punto de vista. Vamos, hago lo que me gusta y estoy contenta con lo que hago, que yo creo que al final es de lo que se trata. Estar contento con tu trabajo, estar satisfecha y echar la vista atrás y decir, bueno, ¿cómo ha ido mi vida hasta ahora? Pues ha ido bien. Bueno, pues ha ido bien, no me puedo quejar. Que eso es el asunto, que no nos podemos quejar. Outra pregunta que os quería facer. Comentabas ti antes que cando empezaches a traballar en Numax tamén aprendiches de un mundo completamente diferente sobre a economía social, sobre formatos e que botaras de falta ese coñecemento cando te estabas formando, non? Tamén falastes do importante que podería ser determinadas medidas de apoio, momentos iniciais, de que alguén coñecera o que era unha sociedade laboral e vos puidese acompañar nese proceso e non vos acompañase de solas. Que botades en falta ou que vos gustaría que pensades que se podería mellorar e que fora crítico para vos e que puidéramos ofrecer dende os servicios públicos de emprendemento, non? Este evento está organizado polo Concello de Santiago, pola Universidade, son dúas institucións que levan moito tempo intentando facer un traballo de apoio ao emprendemento. Que podemos mellorar? Que máis vos podemos dar? Pedide. Sí, bueno, yo puedo desde mi... Pero actualmente, Claro. es decir, ya cuando montamos la empresa, Sociedad Limitada Laboral, ya nos miraron como si nos hubiesen salido dos cuernos. Sí, fue una cosa, porque claro, la cooperativa te suena, vamos a montar una cooperativa, vacas y estas, no, de cultura. Sí, porque las cooperativas aún se siguen asociando mucho al mundo agrario, al mundo agrícola. Y claro, ya una cooperativa cultural... Bueno, pues ahora lleva eso a Sociedad Limitada Laboral. ¿Qué me estás contando? Claro, nosotras venimos de un ámbito de letras y es lo que le digo yo a mi socia. La suerte que tenemos es que leemos. Entonces, bueno, nos leímos la legislación y sí, es una ventaja lo de leer. Y bueno, también en este sentido nos acompañó un poco Uninova, aunque estaban bastante verdes en ese, sí, ríete Eva, pero estaban muy verdes en lo de limitada laboral, verdes, sí, verdísimos. Pero bueno, le pusieron, sí que nos ayudaron en ese sentido y empezamos a caminar. Pero es que aún ahora encontrar una gestoría, bueno, lo primero, nadie le dice a la gente de la universidad, a la gente que hace una FP, y en FP hay formación, FOL, orientación laboral. Nada, es decir, cuando yo creo que la economía, y sobre todo en la cultura, porque eso sí que está demostrado, y nosotros hemos hecho un estudio en que las empresas que resistieron mejor la crisis en el mundo cultural fueron las empresas de economía social. Las cooperativas y las sociedades limitadas laborales o anónimas laborales fueron las que mejor resistieron la crisis. Y además de resistir mejor la crisis, son la que mayores estabilidad tiene y la que mejores sueldos tiene. Es decir, que tendrían que, a lo mejor desde el Concello, desde las instituciones, apostar definitivamente por decir... A ver, aquí hay gente y tú vas a montar no sé qué, 7 autónomos, ¿no? Pues hacemos una cosa, es decir, pues si tú vas a diseñar, tú tal, pues montad algo juntos y fomentar un poco más, desde mi punto de vista, la economía social, porque yo creo que ese es el camino, sobre todo en las empresas culturales. Yo creo que es, y dar a conocer desde las instituciones machaconamente este tipo de economía. Porque sí que está un poco olvidada y todo el mundo dice, me voy a hacer autónomo. Yo, cuando me dicen eso, me echo las manos a la cabeza, Cristo bendito, qué horror. Entonces, sí, es así, es así. Entonces, yo creo que desde las instituciones habría que decididamente apoyar los tipos de empresas de economía social. No sé tú, que estás en una cooperativa, tú me dirás. A ver, eu creo, desde a experiencia que eu teño máis cercana,
que realmente nas formacións tanto de FP ou de grado non existe unha conexión real co mundo laboral. É dicir, eu viña de un FP, de unha carreira, realmente de traballar gratis, pero tiña moita experiencia, pero gratis, e é como, claro, pero eu non como gratis, non pago facturas gratis, e veste como, vale, non sei traballo, buscar traballo, non sei generarme traballo, e as ofertas que hai son ou desmedidas ou unhas condicións moi malas. Entón eu botei en falta eso, ou empezar a conocer agora máis e ter o control da túa situación laboral pareceme que non debería ser un privilexio, pero casi mo parece, e non sei, a mí pareceme que falta moito eso nas formacións que non están pegadas á realidade, e mesas como estas ou outras experiencias que son superútiles, e de feito que mencionei a Espazo COP como unha ferramenta moi útil porque ten cursos realmente de, se te interesa o mundo das cooperativas, de como botar a andar o teu proxecto desde cero, e axúdanche, e existen cooperativas xuvenís que eu non sabía, que xente menor de 30 anos, agora que pode haber cooperativas de hasta 2 persoas, poden unirse e facer unha cooperativa con un capital inicial moi, moi baixo, e iso son cousas que eu estou aprendendo. É dicir, non tiña nin idea e cheguei a Numax por suerte, porque eu viñen a Santiago a seguir estudiando por unha vía moi típica do mundo da cultura, que é facer o máster de profesorado, e así despois hai xente que dá clases sin motivación ninguna, porque te ves sin salida, aunque a min me interesa de verdad. Esa é outra mesa de debate. A min interésame, e de feito a suerte que en Numax poido desarrollarme por aí, porque tamén temos a liña de formación, o traballo cas escolas, o cine, é dicir, atopei vías que eu non conocía. Entón, gustaríame ter escoitado un pouco desto que fun conocendo do profesorado tamén na universidade. E iso que no meu caso traballaban no audiovisual, pero como que tampouco che dan moitas guías. Bueno, eu como son autónoma, entón non entro tanto no mundo da cooperativa, sou autónoma, pero bueno, aí resistindo. Eu creo que podía haber moitísima máis axuda ao pequeno comercio, nos como libreiros, tiña que haber moitísimo máis axudas, non? Eu estou pensando, por exemplo, dicía a miña compañera que os libros desaparecen aos 3 meses, veñen unha novedade, aos 3 meses veñen outra, así, veña... Claro, eu penso nunha librería de fondo. Ten que haber unha librería de fondo. Non pode desaparecer o libro aos 3 meses, quero dicir, porque se desaparece porque ti ou o vendes ou o devolves. Sabes? Entón, ese libro ten que ter unha vida como mínimo de 7 meses, non está ali nos stands ou nas mesas. Entón, para esa librería de fondo, necesitamos máis apoio desde a Xunta, desde do Concello, de onde sexa. Pero ten que haber moitas máis axudas para as librarías que me parecen que non é calquer tipo de comercio, porque eu, por exemplo, na nosa rúa, cando nós abrimos a librería, había 6 bares. E ali vivían todos perfectamente, porque había moitísima vida, viña moita xente da Xunta e tal. E que haxa unha librería nunha rúa como a Rúa do Mesanto, é certo que estamos a 7 minutos daqui que a veces tamén a distancia xa medimos como 7 minutos andando, é unha barbaridade. Ben, entón, pero eu creo que eso ben para a sociedade que haxa puntos de cultura en toda a cidade, non? Entón, eu creo que tamén se debería de apostar tamén por ese tipo de comercios, non? O sea, que haxa máis diversidade. Entón, que haxa unha librería, penso que debería, o sea, que aporta de tal maneira que os nosos nenos, cando pasan por diante dunha librería, non é mesmo que pasan por diante dun bar. Entón, eso tamén creo que para a sociedade é positivo, non? Entón, axudas, tanto para... sobre todo, nós sempre pensamos que era no fondo das librerías, que as librerías teñenos que axudar a ter máis fondo quere dicir o libro ali máis parado, entón, claro, é un coste, non?
e sobre todo aí, bueno, as mulleres en este momento que son as que máis están no comercio, creo que tiñan que ter unhas axudas moitísimo máis grandes, posto que ao final son os que se moven polas crianzas, porque é así, non? Sempre estamos... Entón, creo que deberían de ter máis baixa e máis apoio cando tes unha baixa. Entón, non sei, tiñan que, eu penso que o pequeno comercio teñen que apoiar moitísimo máis en todos os eidos, non? Xunta, concellos, diputacións, todo isto, non? Bueno, no noso caso, claro, nós fomos unha ASL, éramos dúas socias e naquel momento o que mellor nos pareceu foi ese formato, non? O de ser unha ASL. É certo que nos fixemos os cursos de emprendedoras, que se chamaban así, os cursos de emprendedoras, en onde, bueno, ti ías, pero claro, era algo no que ti sentíaste un pouco así nadando sobre nada, porque os proxectos que ali había eran proxectos moi diversos, porque ti querías facer un proxecto moi concreto, un proxecto cultural, que mesmo as persoas cando yo contabas era como, a ver, darlle valor á palabra, perdón, non? Era un pouco así. Entón, bueno, sí que vale un pouquiño para tomar conciencia de alguna maneira pues, do plan de empresa, non? De todo ese tipo de cousas. Pero unha vez que iso finalizou, claro, aí todo o traballo foi un traballo individual. É dicir, foi de buscar unha boa xestoría, de estar ben asesorado, de pronto, pois iso, non? Facer todas esas xuntanzas e comunicacións que fixemos con diferentes axentes do mundo da cultura, propoñéndolles, presentándolles o que queríamos facer, escoitando, vendo, xente con mellor viña xa do mundo da edición, pero claro, todo ese traballo foi un traballo que faz ti, non tes ningún tipo de acompañamento. Entón, sí que despois, falando con perspectiva, Dores e máis eu sí que falábamos diso, non? Un pouco da falta de acompañamento ou da falta de acompañamento específico a proxectos culturais, que ao final tamén son outras as casuísticas e é outra cousa que estás ofertando, que ás veces é algo non tan físico, quizáis, non? Que ás veces tamén entra en outros territorios, non? Mais emocionais, en outro tipo de lugares que, bueno, que iso tamén se pode canalizar, non? E que iso debe ser canalizado tamén, non? E que iso é, ao final, é material tamén, non? Pero, bueno, como facelo, non? Entón, nese sentido, sí que notamos eso, pois unha... Bueno, pois foi como facer os cursos de emprendemento e de pronto, pois, ala, non? Venga, a nadar. Entón, sí que foi así. No noso caso, te digo, tomámoslo moi en serio e buscamos os apoios por outros lugares, pero entendo que non o saiba ou que non teña esos contactos, entendo que é moi complicado. Claro, eso pode derivar en que aqueles proxectos que están promovidos por persoas con menos rede social teñan menos capacidade de triunfo e, de feito, é así. Temos casos nos que, por exemplo, as persoas migrantes que perden a súa rede de orixe de contactos teñen moito máis difícil o emprender ou moito máis difícil acceder ao mercado de traballo por conta allea, precisamente por eso, porque faltan eses apoios que non forma parte do sistema formal. Pois moitas gracias a todas. Non sei se temos algunha pregunta no público que irán atender. Vamos a seguir falando de cultura e de como protexer precisamente o valor da cultura na seguinte mesa. A unha, grazas polo voso traballo diario, por esa satisfacción e por ese orgullo, ainda que eu como economista sempre vos vou a ter que pedir que o salario emocional, que sei que existe, se traduza tamén nun salario económico para os vosos proxectos. Graciñas.